Aparentemente tranquilo, Miguel Reija tomou a palabra para dar a súa versión. Contou que cando o seu irmán chegou á delegación de loterías co boleto da primitiva millonaria, o primeiro que fixo foi metelo nunha bolsa de plástico para protexer as pegadas no caso de telas, e que lle aconsellou levalo de volta á administración de San Agustín por se esa tarde e alguén reclamalo. Pues no es cierto que usted no hizo esas actuaciones que debería de hacer con el fin de agilizar el cobro del premio por parte de su hermano. Tras estas decisións iniciais que, segundo dixo, tomou como delegado de loterías e non como irmán do loteiro que supostamente atopou o boleto, decidiu pedir consello a outros delegados e comunicarlle en persoa a Selae o achado. Todas estas acciones siempre fueron por orden de Selae, nunca motu propio. Admitiu que el tramitou a reclamación do seu irmán sobre o premio para evitar a caducidade da primitiva premiada con 4,7 millóns de euros. A Fiscalía mantén a pena de 6 anos de cadea para o loteiro, o que acusa de quedar coa primitiva millonaria, os mesmos que para o seu irmán Miguel por un delito de branqueo de capitais.